Os nomes dos meses teñen o seu aquel. Setembro e o latino September conteñen septen, sete. Outubro, octo, oito. Novembro, noven, nove. E decembro, dequen, dez. Se contamos cara atrás, vemos que os romanos empezaban o ano en marzo. Co tempo foron mudando este xeito de nomear os meses, e Augusto dedicoulle o quintilis, mes número 5, a Xulio César. Daí ven o noso xullo. E Tiberio dedicoulle o sextilis, mes sexto, ao seu predecesor Augusto, e chamoulle Mensis Augusti, agosto. O seguinte emperador, Calígula, debeu pensar que se el fixera outro tanto, o Imperio Romano quedaríanlle como moito 10 emperadores. Os nomes dos outros 6 meses son iguais en moitas linguas occidentais, con pequenas diferenzas fonéticas, e dedícanse a divindades como Janus, Xaneiro, Fébrua, Febreiro, Marte, Marzo, Afrodita, Abril, Maia, Maio e Xuno, Xuño. Case toda Europa conserva os nomes latinos dos meses, pero a lingua polaca rompe a tradición. Os nomes dos meses teñen que ver cos algúns fenómenos de natureza, ou de algunhas plantas, ou algúns traballos, labores no campo que se facían nestes meses. Un exemplo, o agosto, por ser o mes da sega, sí, nós en polaco decimos sierpień, e que ven da palabra sierp, que é fouce. Abril, en polaco, é kwiecień, que ven de kwiat, que é unha frol. Por exemplo, o mes de novembro, en polaco chamase listopad, quer dicir o mes cando caen as follas. E así sucesivamente. Que é o que se ve de cor vermella cando tes unha ferida? Unha cortadura. Un paxaro negro e grande. Corvo. Mas como sabes? Xa viron que os polacos non utilizan a palabra setembro. Para designar este mes utilizan a expresión urce do monte. Porque a urce do monte ou o carrasco é neste tempo cando bota esas froliñas pequeniñas e rosadas. Nós tamén podemos dicilo de outra maneira distinta a setembro. Decimos polo San Miguel. Polo San Miguel o 29 de setembro. E por iso estes figos que maduran no mes de setembro polo San Miguel chamámoslle figos migueliños ou tamén figos vendimiños porque son do tempo da vendima. Abur.